Traballadores das conserveiras do Barbanza participan dende esta mañá nun cribado masivo antes de reiniciar a actividade das fábricas. Coa elevada incidencia que hai na práctica a totalidade dos concellos da comarca, as empresas non queren arriscar. Co remate das vacacións do Nadal, empregados das conserveiras do Barbanza sometense a cribados masivos no Hospital do Barbanza. Esta mañá tocou turno aos empregados de Frinsa unha das maiores conserveiras da comarca, que esta semana retomará actividade logo das vacacións do Nadal e quere facelo con todas as garantías. Durante a mañá puidemos ver longas ringleiras de xente ás portas do centro hospitalario onde se realizan as PCRs. Agardan que os resultados sexan igual de vos que no anterior cribado, no que xa participaron o pasado mes de decembro. E veño de Camaña. E eh, traballan en Na eh, prinsa. E mandan a todos, non? Me imagino, sí. Porque estudaron parados este tempo? Sí, paramos o día 18 8 e empezaron o día 4. A mí ainda non me chamaron, pero mandarme a vir a facer a PCR. De momento, no. Nas dosas empresas estuamos bastante limpos. E a verdad é a verdade que temos tranquilidade. Non... E vemos que queremos ver o trabalho con tranquilidade, que sí. mandan a todos a facer a PCR, sí, non? Sí, está visto que sí. Todas as empresas aquí da zona van a empezar a facer provas. E entonces... cando Nos traballamos en Frinsa. Hoxe toca ya a grupo de Frinsa. Sí, temos que facela, por suposto, para ir con máis seguridade para o traballo, claro que sí. Estamos, me parece que estamos aquí todos tranquilos porque na fábrica non houve casi casos. Por lo tanto, nosotros penso que vamos a estar todos tranquilos. E máis tranquilos que van a empezar algo de ter os resultados. Non? Sí, porque te los dan rápido e mañana supongo que ya nos lo darán. Por menos a mí en menos de 24 horas sempre me dieron os resultados da PCR. ben. Tamén a Consellería de Sanidade realizou o domingo un cribado na hostelería local da Pobra. Afectou a 43 establecementos hostaleiros e 111 persoas traballadoras neles. Dende o Concello da Pobra expresaron o seu agradecemento pola colaboración amosada por parte deste sector, un dos que máis está vendo afectado pola pandemia a causa da COVID-19. Aumentan os cribados e avanza a campaña de vacinación. A Consellería de Sanidade espera alcanzar as 12.200 persoas vacinadas nesta primeira semana. A situación na comarca comeza a estabilizarse. Ribeira conta con 100 casos activos, mantendo as cifras do domingo. Descenden os positivos no resto de concellos do Barbanza. A pobra do Caramiñal conta con 32 positivos. Boiro descende a tos 94 casos activos e Rianxo a tos 52. Noia baixa ata os 52 casos activos. Lousame manténse en 15. Medran os contasios en muros, outes e por todo son. No municipio sonense hai 39 casos activos, 33 en outes e 31 en muros. O número de casos activos de coronavirus en Galicia ascende a 5.905, deles 1.327 na área Santiago Barbanza. Hai 54 pacientes en UCI e 334 en unidades de hospitalización. Tamén continúan as denuncias por incumprimentos das normas de prevención ante a COVID. As entes da Policía Autonómica levaron a cabo do 30 de decembro ao 3 de xaneiro 130 inspeccións en 41 concellos galegos no marco do Plan de Actuacións Específicas destinadas á prevención, inspección e control do cumprimento de medidas adoptadas polas autoridades competentes. Foron tramitadas 13 denuncias.